bendita inocencia, un adicto, unha vítima do mercurio. Nacín hai uns 40 anos no arrabal de Sur Pontevedrés, onde aínda se advertían unha iriña, uns salgueiriños e a pedra na que se recachaba o lagarto. No postremo da década dos 70, entre fútbol, cromos e buxainas, os rapaciños da miña tribo e xeración descubrimos con aglaio un misterioso metal líquido, seco, grisallo, inaprensível, tendente a esmiuzarse en boliñas e pesado, moi pesado. Naquel barrio obreiro da rúa Xoaquín Costa 110, interior, moitos dos meus amigos tiñan os seus pais facendo horas na fábrica de celulosas e a máis da xoguetada prescrita pola televisión, de cando en cando os inxenuos proxenitores agasallaban os fillos coa lúdica novidade do mercurio. O azougue viña envasado polo miúdo nos máis diversos recipientes, frascos de xarope para a tose, quintos de cervexa, caixas de mistos. As afortunadas amizades así que recepcionaban a partida de mercurio, axiña baixaban á rúa para facer ostentación do seu quiñón, permitindo cunha certa condescendencia que os malpocados contemplásemos o xénero dende unha distancia prudencial, o ababa no beizo. Os nenos do mercurio tiraban moito proveito da súa privilexiada condición. Ou fanos enredaban a nosa vista co líquido prodixioso até facernos estrumecer. Engaiolados pola versatilidade do elemento, convertiámonos en devotos espectadores e xa que logo en clientes potenciais. Os nenos do mercurio sabían vender ben a súa mercadoría, aquela substancia acuosa, trasfegada e unha outra vez, ver pero non tocar, adquiría nas súas mans a aparencia de rica especia do exótico oriente. O mercurio xa non era mercurio, era coriandro, noz moscada, azafrán, transportado dende xalundes por afoutos caravaneiros. O mercurio, soubeno despois, non proviña de tan lonxe, todiño el se extraíra da colonia de Lourizán. A rapaciada, cos ollos fora das concas, arremuiñada a roda dos mercadores, os chamamos a verlos polos lotes como na lonxa de Marín se despacha a pixota ou escarapote. Nos peiraos daquela infancia en branco e negro, o mercurio acadou a categoría de moeda común. Malia o globalizado mercado monetario, no territorio da miña nenez, a meirande parte das transaccións seguían facéndose coa bella vinza do troco. Unha rolla de mercurio por un supermortadelo, 2 se me deixas dar unha volta na bicicleta, 3 se lle dis a tua irmá que ando por ela. Os traficantes do mercurio acadaron en pouco tempo o cimo da escala social, gozaban dunha morea de prebendas, os aduladores apegábanselles como a pez, moceaban coas rapazas máis requintadas, xamais quedaban de porteiros. No ensanche Pontevedrés houve un tempo